Calquera ribeirense que o desexe pode participar na campaña de doazón de voz NOS, impulsada pola Xunta en colaboración coa Universidade de Santiago. Tan só ten que achegarse este xoves ata a aula CEMIT de Ribeira e facer varias grabacións de voz. Nun cuarto de hora escaso, sentámonos ali diante dun ordenador, están persoal técnico da Universidade de Santiago, entón é moi interesante porque nos explican como alimentamos o motor da inteligencia artificial, este modelo. Entón sentámonos ali, simplemente pouco a pouco imos lendo unhas frases que ali nos pon, claro, cada quen coa nosa forma de falar. O obxectivo é crear unha base de datos o máis variada posible do galego para que as ferramentas tecnolóxicas recoñezan e incorporen os distintos acentos e variedades dialectais. É un proxecto, unha campaña de doazón de voz en galego que intentamos reivindicar e facer para incluir o galego pois nas novas tecnoloxías, non? Neste caso, para que forme parte da inteligencia artificial. Dende o goberno pensamos que son as tecnoloxías que se teñen que adaptar á cidadanía e non ao revés, non? E, por tanto, pois, vivindo aquí en Galiza e falando moita da poboación en galego, pois, creo que temos por dereito o que ter o galego nas redes sociais e nas novas tecnoloxías, non? Con cal estes avances teñen que incluílo, por tanto, estamos colaborando con esta campaña para fomentar pois que as persoas teñamos a facilidade de poder falar en galego nas redes, nas tecnoloxías e que a inteligencia artificial o comprenda e o entenda para trasladar e buscar a información que precisemos, non? Os participantes recibirán un caderno e un libro como agasallo. Aqueles que non poidan colaborar de xeito presencial teñen a posibilidade de facelo a través da web doagalego.nos.gal.